Pero iso non van a salir na televisión. No, bueno, pode ser, parece. Boas tardes. Só estar Como se chama? Carmen, Carmen? Cidraz Caravaggio. E como a coñecen? Vivo na Metro Canucha, Onde naceu? assim, aqui desta casa. Este sitio cal é? Loira, Loira, parroquia de Seixo. no som, pero será loira, non chamamos de loira. Usted en que lingua fala normalmente? Eu falo, oye, E por qué? porque ensinamos así, mas se fala o castelhano porque só ensinamos así. Pero non falamos oye, falamos sempre. No seu entorno todo, aquí na vila, como fala a xente? Fala a xente, fala oye, eu todos os días a mí, todo mundo me fala oye. Todos os seus amigos? Sí, os conocidos, os vecinos, todos. E a xente xoven? A xente sabe, necesito falar o castellano, E iso como pode ser? porque están a estudiar e teñen que falar o castellano, todos están a estudiar. Ajá. Por que pensa que a xente deixa de falar o galego? Porque antes o galego era como decir, somos da aldea, agora tanto os da aldea como os do pueblo non falan o gallego. Porque a xente brañar ven aquí á playa de Vigo, de Vedra, de por aí, veñen á playa aquí a Loira, e todos, moitos falan o gallego. E que lle parece? Parece ben, é a nosa lengua, é o noso modo de falar, acostumbrarnos así, e falamos todos. Quen sabía falar o castellano? Non sabía ninguén. E cando comezaron a falar castellano a xente? Pois aí, temporada para cá. Claro. Xa hai. A xeración do meu pai, Sí. Ainda de teu pai ainda non se falaba moito o castellano. Pero mira, agora mandan a aprender o galego. Que se aprenda os rapaces, falan moito o gallego. Así, falan o castellano, pero despois falan o gallego tamén. pensa que se vai perder? No, o gallego. A xente de Seixo daqui a 20 anos, como vai falar? Iso non sei, porque eu 20 anos non duro porque teño moitos anos. Teño 83. De todas formas, Ainda penso que me viré aos 90. 90 ten o nome perfecto, Salvador. bueno, resumindo, enténdense ben cos que falan castelán, Eu teño. enténdese cos que falan portugués. Tamén. Eu o portugués entendo ben. É moi diferente o portugués. Non, o portugués é unha cousa parecida ao gallego. Veñen moito por daqui, portugués. Portugués andan a traballar aí moitos andan a traballar aí na carretera. Están a maña na carretera. Portugal. Foi a Portugal usted alguna vez? Moitas veces. En que falaba cos portugueses? Eu falaba cos portugueses, falaba yo gallego, ben? Entendían moi ben. Bueno, logo a Pontevedra, falo yo gallego, eles falan tamén. Vou a Marín, ou así, agora vou pouco, pero cando iba falaba... E o cura? O cura fala yo gallego, é moi amigo meu, pero falo yo gallego, eu falo castellano. El fala de castellano? Eu falo castellano, pero eu falo... Non é de por aquí? No, ele é dunha aldea ele é de... Donde é o cura de Catón? Filleda. Dá misa en galego ou en castelán? Non é da misa en castellano. Pero hai un Santo Tomé de Piñeiro, e moitas veces dá cousas ben dicir a misa, moitas veces oralo, decir. Eu falo moitas aquelas dan así tamén. A usted entrevistaron hai uns anos. Sí, me sentía máis, Entrevistou unha moza do Instituto da Lingua Galega. Está usted nunha página web xa, na internet, escoita esa grabación que fala de cando era moza. Como era isto hai 30 anos, hai 40 anos? Había poucas casas. Aquí non
A xente ia a praia, hai 50 anos iban a praia. Iba? Nos íamos á escola, á playa. Sí? E non máis, de playas, e non bañaban, eu tento rapaz, bañábame algo, pero dábame medo, que eu non sei nadar, dábame medo porque me chapaban así e tiña medo a afogar. Mas, íamos, a playa cambiou moito, porque íamos, como se chamar, barranqueiras, así, a área, íamos así, e agora, onde íamos ás barranqueiras, se puxeron de pedra. Na playa toda é pedra. Sí, no lado da pedra, para que non é... Porque o mar, cando era o mar bravo, pois se cruzaba a playa, e dejaba as casas. E agora non. Cambiou tamén moito a xente. Sí, sí. E a xuventude. A xuventude, sí. Como éramos de antes e agora? Antes nos andaba perdonando con o aire, e agora xa se anda con todo o aire. Cambiaron tamén as festas. As festas, sí. As festas, nós antes íamos a unha festa, chamábamos a festa do Adro, as festas como a Tira Dardán, na parroquia, aquí en Seixo, e agora a xente non, único que os vellos, que van, que despois a moceda non vai, van a esas discotecas que andan de noite, salen a noite da casa, xa en arte de maneira. Eu tiña un muiño. É verdade. Tiña un muiño, dormía no muiño, sábado de día, de noite no muiño, era cerquinho, era aquí, mas tiña medo ningún. Vivía no muiño? Vivía no muiño? Vivía aquí, pero o muiño tiña aí baixo. En que se ás 2 da mañá, eu viña do muiño, e iba, Xuntábase moito traballo? Xuntaba. Igual cantos pedidos podía haber? Había moitos. Eu dormí, veces que dormía no muiño, unha vez dormí 4 meses. De noite, de día, pero viña a casa. Viña a casa, claro, viña a comer, viña a dar unha cousa na casa, pero de noite, no muiño, a muerto a noite. Moi a millo, nada máis? Nada máis, que máis senteu. Que máis senteu? E por qué? Por que parou? Pois, canseime de tanto moi, pois había menos traballo, había, tinha máis falta na casa, así. Non a xente deixou de moer? Non, a xente, despois, claro, que pasou tamén moi, compraron molineras. E depois o José de Vicente, que tiña a planta, tiña unha molinera tamén, con moita xente así, pero eu non foi por la... Eu tiña unha xente, pero depois deixei, a noite para a mañá deixei, non quedou máis. Antes matabas un cerdo... O porco? Matabas un porco, e agora non se mata, cando vamos facer un cocido, vais á carnicería e comprase, matábamos cada porco grandísimo, viñan os da Playa do Loira a mirar os porcos nosos. Non había cuartos de baño, non había nada, e agora nada, hai quen ten 3 ou 4 cuartos de baño. Nós temos un piso solo e temos 2 cuartos, temos un de unha bañeira e outra destes, como se chama? Unha ducha. Porque eu xa para subir á bañeira xa me custa. Na ducha, poñome de pé, sento-me que ten asiento, bueno, e antes, perdonando, había que salir afora a facer as súas necesidades. Cal é o cambio mellor que... As casas que mira, que antes eran lareiras, e había que acender un lume, soplar, e viña de tiro, e agora nada. Agora, eu xa... Agora, la semana pasada se estropeou el microondas e non desayunou hasta que se comprou outra. Eu vai comprar un que xa pago eu, que eu non quero... O internet tamén lle gusta? Internet? No, lo del ordenador, lo que hago yo siempre. Ah, sí. No,
Mi hermana, por ejemplo, habla con el marido que está en un barco en Sudáfrica. Y ella no entendía cómo, él estando en la mar, allá en Ciudad del Cabo, por allá, cómo lo puede ver aquí. ¿Y cómo puede ser eso? Sí, No, la verdad. Ah, isto sucedía en todo o mundo. Como foi a primeira vez que mirou o cine ou a televisión? O cine era rapaza pequena, había o cine no hai, un cine en Seixo e íamos ao cine Seixo. Pero a primeira vez que mirei o cine era unha rapaza pequena e había un cine na Ramón, era un cine mudo. E que se vira? Mirábase os santos, pero non falaban. Mirábase os santos, pero non falaban. E unha vez levamos a meu abuelo ao cine, pero era o cine que falaba, xa. Mirar, era Blancanieves e los siete enanitos. E dicía él, aqueles niños tan pequenos como falar. Bueno, Carmucha, este vídeo que estamos grabando vaise ver en toda Galicia e pódese ver dende todo o mundo, que vai estar na internet. Eu tamén non vou salir en todo o mundo. En todo o mundo. Moitas gracias, Carmucha. Hasta logo. Eu falo.